Hola, parece un día de verano. Sí, Dios, es que hay tanto sol, mirad. Ay, qué electricidad estática. Botamos chispas. Bueno, hay tanto sol que veixo no están pálidas, eu sobre sí. todo. ¡Buah! ¡Qué hay pálida que me veixo! Morenas. Bueno, estamos na portada radio porque estamos aproveitando un descansiño pequeno. Hoxe queremos amosarvos o detalle, o estudio onde estamos facendo últimamente o noso programa. Porque unha vez vos amosáramos un pouco detalle un estudio, pero era outro. Entón, agora imos con este. Mira, por aquí, entrase a radio. Ali está a redacción. Sí, o fondo está a redacción. Aquí a man dereita está unha saliña onde agardan os convidados cando veñen. E aquí a man esquerda, xa vedes a cristaleira, está o estudio onde facemos o programa. Sí, xa se ve aí a que... Entón, agora, entramos e imos vos amosar o detalle o que temos por aquí. Bueno, as luces novas que temos posto. Bueno, claro, vede, cando emitimos en streaming, que desde aí esta semana nos puxeron estas luces. Estas luces aí. Estas luces así, estes focos para que se nos vexa un pouquiño mellor. Aquí temos dúas teles que funcionen, unha e outra, vedes? E despois, imos vos amosar en detalle a mesa, sí. O que vemos nos cando nos sentamos e cando estamos aquí facendo aquí o programa. Aquí sentase Cris, porque é a condutora, entón ten este micro tan chuli, piruli, e despois o resto sentámonos nestes lados. Claro. E todos temos... Bueno, Cris ten unha cousa máis. Espera, vamos a mosalo... Ah, isto referíaste, non? Sí. As teño un pouco lonxe hoxe ese chisme, sí. Teña que telo aquí máis cerca. Porque se este é o sitio onde se hai unha emerxencia e teño que tusir, cousa que pasa moi frecuentemente. Sí, se lle dá aí, vos non escuitades tusir. Claro, e agora dirán... Ou estornudarnos. Saúde! E agora dirán, pois escoitamos tusir. Bueno, porque isto só se pode facer cando está ou ven entrando unha chamada telefónica ou unha música ou algo, porque senón estoulle cortando o micro a xente que claro, está falando, escoitaríades un silencio. Claro. E despois temos isto, que xa supoño que saberedes, aquí están enchufados os cascos, aquí está enchufado o micro e aquí temos o volumen. O volumen dos cascos. Claro. Que hay de feito... Hai unha cousa que pregunta moita xente, cando ven aquí de convidado a radio, imaginade, pois un convidado que senta aquí, non? Entón, este sería o sitio de algún convidado, sentas aquí, e se vos viñera desde de convidados a radio, tería desde diante este micro, un aparello como este que enseñou Alba e os auriculares. Entón a xente nos pregunta, teño que poñer os auriculares? Preferiblemente. Pero non é obrigatorio. Non é obrigatorio, pero se ao mellor poñamos unha musiquiña de fondo pa que fales, pois polo menos escuitala. Ou entra unha chamada por teléfono, porque claro, a xente claro. pregunta, que se escoita? Claro, ti escoitaste falar a ti mesma, pero tamén escoitas todo o que entre de fora, non? Pois claro. música, chamadas por teléfono, etc. Entón, depende de que tipo de entrevista sexa, se só é unha persoa falando, pois igual non lle é completamente necesario. Pero tamén ás veces, ti estás falando, tes que estar cerca do micro. E sen querer, alonxaste porque empezas a mirar para ali e falas mirando... Entón xa non te recolle o micro tamén claro. a voz. Se tes os cascos postos, daste de conta de que... De que non estás falando, non estás falando cara, ¿no? Porque é unidireccional, entón... Claro. Es que... Logo, esta pantalla que temos aquí é a pantalla onde nos avisa Lucía, vedes que Lucía está aí sentada, ela fai unha chamada por teléfono, por exemplo, non? Temos que saudar a quen sexa ou os concursantes cando van participar no claro. concurso. Entón ela avisa aí e nos di, pois fulanito de Pepe da Coruña, ok. Entón nos xa saudamos, Pepe claro. da Coruña. Esa é a nosa referencia, como sabemos quen está. É onde nos chivan todo. Ou se bueno, pasa algo de última hora, tamén non le poñen na claro, pantalla, porque atención nos aquí dentro... a tal cousa. Logo, cada unha de nós ten un ordenador para ir vendo... O que poñades no Facebook. Sí, sí. Aquí estábamos vendo o streaming, pero imagina, pois o Facebook, o programa de axencias que temos, coas últimas noticias... Isto creo que xa vos amosamos unha vez. E despois aquí o reloxo. Que os reloxos nosos, aquí na radio, teñen que ter... segundos, vedes? Agora acaba de cambiar. Teñen que ter non só hora e minutos, senón tamén segundos. Iso é fundamental para saber cantos segundos tamén nos quedan para falar. Para calcular, porque senón... Rematamos en punto cada hora, non? Entón, iso é moi importante. E creo que nada máis, non? Isto sería todo.
Estamos moi soliñas, eh? Sí, a verdade é que sí, hoxe un pouco máis que contar. Dios, non temos nada máis. Dámonos un montón de calambras. Porque ti levas os tenis. Levo tenis de goma. Que dan, fai que deas calambres. Sí. E cada vez que nos tocamos... bueno, pues boa fin de semana, sí, a todo mundo. Boa fin de... Ah, o teu vídeo de onte, por certo, do aniversario foi dos máis visitados, Eu creo que a xente... Para verme o vermella que me puxen. Sí. Moitas gracias polas felicitacións. Un biquiño, boa fin de semana e volvemos vernos o luns.